Cervantes festeixa a San Román o día 9 de agosto coa celebración dun encontro de artesanía e produtos tradicionais. Xa van 5 edicións e cada ano vai a máis. É un encontro entre todos agora aquí. Sí. É o mellor que teñen as festas nesta época. Sí. O encontro entre os vicinos que marcharon hai 40, 50 anos, os netos e agora os daqui, os que quedarmos aquí. O Concello e a AMPA do Colexio de Cervantes organizan este encontro coa colaboración da Deputación. O evento naceu na defensa do medio rural e do ensino na montaña. Seguimos peleando año tras año por los profesores, porque el colegio no se cierre, pero claro, la lucha del colegio no es un tema aislado, el tema es la despoblación del rural. Y ahí nosotros hacemos lo que podemos, pero vamos. Na feira de artesanía e produtos tradicionais ofrecen as súas mellores mercadorías unha trintena de expositores. A mí me gusta máis que traballar no torno que de moi fino como moi industrial, quero facer unha cousa un pouco máis, sabes, que de como máis rústico, que se vexa que é feito máis a mão, non ao torno traballa calquera. Durante todo o día, ademais da feira, celébranse un feixe de actividades. Esta mallega tradicional de Centeo lembra bellos tempos e serve para obter a palla coa que teitear as pallozas. Dura, pues, 15 anos ou así, máis ou menos. Si está ben feito, dura 15 anos. Pero, claro, hai que ir facendo cada ano un trozo para que estea sempre co temporal non entra él. Porque o temporal pode entrar o vento e desfacer un teito moi fácil. Hai actividades para todos os públicos. Para nenos e grandes, porque eu sempre digo que a excusa son os nenos, sabes? Vamos facer un obradoiro para nenos, pero logo son os maiores os primeiros que están ali atentos e dín, ai, isto tamén o facía eu, tal, e nos acompañan coas cancións e tal, así que eu diría que é un obradoiro para todos os públicos. Calquera excusa é boa para gozar dun día de festa e convivencia como esta de San Román de Cervantes.